Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde os estudios centrais de Canarias Baixas en Ribadumia. Empeza aquí unha nova edición do programa Falemos, as entrevistas de Canarias Baixas, e en nome de todo o equipo, saúdos e gracias por estar aí. Estaremos hoxe analizando a política municipal do Concello de Rianxo, co portavoz do Partido Socialista, con Óscar Rial. Estaremos tamén analizando a situación de toda a pesca e marisqueo a través do presidente da Federación Galega de Confradías de Pescadores, con José Antonio Pérez. Hai moito que falar e moito das previsións para este mes, que é un mes dos importantes desde o punto de vista dos produtos do mar. E abrimos este turno de análisis e de entrevistas para analizar a situación do Concello de Marín e o facemos coa súa alcaldesa, que lle damos a benvida, María Ramallo. Moi boa noite. Como estamos? Boa noite, moi ben. Bueno, levamos 2 aniños e medio de legislatura, quedanos 1 e medio. Que resumen faría do, digamos que prometido no ano 23 cos veciños e do que está feito ou polo menos en marcha? Bueno, pois, efectivamente, 2 anos e medio que pasan volando, estamos xa pasado o ecuador do mandato. Efectivamente, o que estamos facendo é seguindo a liña e o cronograma que nos marcamos cando nos presentamos ás eleccións. É verdad que os programas electorais moitas veces recollen actuacións e medidas ambiciosas que queres poñer en marcha e outras que ao final son realidades, non? E que despois dun mandato, en cando se pode facer ese balance, pois efectivamente aí está o resultado. É verdade que nos metimos desde o primeiro momento da legislatura sobre todo nunhas posibilidades que se nos abrían por diante de cara a poder facer inversións en determinadas infraestructuras, moitas veces urbanas e tamén rurais, pero sobre todo gracias a través de distintos fondos. O Concello de Marín ten un orzamento xusto para o gasto corrente e as inversións, é dicir, ese capítulo 6 de inversións, tes que tratar de financialo con actuacións, convenios, plans e programas con outras administracións. En este momento, por señalar varias, tivemos actuacións e obras en marcha en distintas rúas de Marín e tamén se pavimentaron, estamos finalizando 8 camiños en distintas parroquias do rural, así como outras obras tamén na parroquia de Canto da Area, como son as obras en Pedreiras, que tamén vai moi adiantadas. E despois están obras no corazón do propio casco urbán, que efectivamente, da man do Ministerio, neste caso de Transportes, está prácticamente finalizada toda a actuación que se fixo na remodelación da Avenida de Ourense, coa instalación dunha nova rotonda, que, por certo, para o tráfico está funcionando moi ben, e quedan eses pequenos detalles, pois, plantas, mobiliario e demais, pero a obra está prácticamente terminada. Da man da Xunta de Galicia, finalizamos todos os tramos de Concepción Arenal, desde a súa intersección na Rúa da Estrada ata chegar á Rotonda das Anclas, finalizado. Estamos tamén finalizando Rúa da Ponte estes días, a pesar da choiva, evidentemente que hai molestias para os comercios tamén, que unha calle, unha rúa comercial, pois efectivamente tratando de facer ese tramo de Rúa da Ponte para que quede tamén totalmente humanizado. Eu iba máis un pouquiño a un porcentaxe, máis ou menos, de canto hai do prometido. De canto hai do prometido. Sí, no sentido de que logo nos dé tempo a repasar, porque algunhas das obras que acaba de vostede mencionar teñen moita importancia, que me gustaría que se detuvera un poquinho máis a explicalas, pero así en conxunto para ter unha foto. Bueno, eu penso que podemos decir, sobre todo porque hai unha obra de gran envergadura, que é a obra do auditorio, que estamos prácticamente chegando tal. Eu, si falamos de porcentaxe, e teño que ser prudente, pero a vez optimista, debo decir en torno a un 60-65% do que se dicía no programa electoral está finalizado ou en marcha, e polo tanto penso que si vamos a bo ritmo, pois estaremos cunha amplia porcentaxe de cumprimento, que creo que ao final é do que se trata. Claro, da xestión, que hai que darlle aos veciños e volver a presentarse para decirlle isto é o feito, isto é o prometido e isto é o feito. E a situación do Concello, se tuvera que dar unha foto económica a día de hoxe, como estaría? Bueno, pois a situación económica é moi equilibrada, eu podería decir que a poderíamos definir así, pero a verdade é que temos un presuposto moi asustado e que nestes momentos os incrementos dos prezos con carácter xeral do gasto corrente tamén está afectando moitísimos aos concellos. Non hai contrato que licitemos que non supere con moito o contrato anterior que tiñamos vixente. Por exemplo, o que estamos prácticamente chegando ao final da súa licitación do tratamento de residuos sólidos urbanos dos concellos, é dicir, o contrato da basura que crece moitísimo
para poder axudar a financialo, pero poderíalle falar tamén do tema do SAF, que estamos pagando moitísimo o prezo hora por atención, sobre todo aos dependentes, de servizo de axuda ao fogar, que tamén o licitamos e nos custa moito máis que o que estábamos gastando de xeito anterior, ou, por exemplo, infraestructuras e a súa explotación, como pode ser a piscina municipal. É dicir, cada vez que licitamos un contrato novo, necesitamos moitos máis recursos dos que tiñamos nese momento. Eso pasa con absolutamente todo, porque os prezos de todo, os salarios, efectivamente, pero tamén o gasto corrente, o propio capítulo 2, pois todo vai sumando. Entonces, a veces a situación é boa, creo que é razonablemente boa, é equilibrada, tratamos de asustarnos aos cartos que temos, pero con moitísima dificultade. Non é o mesmo, eu sempre digo, non é o mesmo xestionar a miseria, que facemos moitas desos concellos, que temos que chegar a moitas competencias, moitas que non son nosas, a subida de prezos, incremento do capítulo 1 dos soldos dos funcionarios públicos, e efectivamente tratamos de chegar sen, por exemplo, no Concello de Marín, sen ter que subir nin tasas nin impostos. Esta situación que a levamos replicando ano a ano, pois eu non sei ata cando poderemos sostela. É verdade que foi un compromiso noso, pero é verdade tamén que chegará un momento que se isto sigue así e somos prudentes, pois haberá que ir equilibrando os ingresos cos gastos. Porcentaxe de débeda? Nos temos un pouquiño porcentaxe de débeda, porque además tiñamos remanente de tesorería positivo para este ano, e como din as regras fiscais, pois a utilizamos para amortizar préstamos. É verdade que todavía nos queda un pequeno préstamo que imos manter. Eso non quere decir que de cara a anos futuros, sobre todo porque despois explicaremos que fomos perceptores dunha axuda, un fondo europeo de axudas de financiación europea que hai que cofinanciar, que teremos, estou prácticamente convencida, que utilizar para cofinanciar esas obras, que solicitar de novo un préstamo, porque a veces o absurdo forma parte da normativa, é dicir, te permiten amortizar un préstamo que te xa concedido, porque non o podes utilizar o teu remanente, os teus aforros non o podes utilizar para outra cousa, e posteriormente, probablemente, o mellor, vamos a pensar que nas mesmas ou mellores condiciones, pero a veces poden ser peores, tes que solicitar outra operación de préstamo para poder seguir dándolle a pelota para diante. As normas e as reglas fiscais as que temos que xogar, efectivamente penso que as estamos utilizando de xeito prudente, de xeito razonable, e, bueno, estamos xa traballando no borrador dos orzamentos para o ano 2026 e así se reflexará. Ese borrador como está e cando espera que poida estar, digamos, e levar a pleno para a súa notificación? Bueno, pois non sei como será este fin de ano, porque non é só por non telo claro, que xa lle digo que desde o punto de vista da estrutura está moi avanzado, do capítulo 1, ademais, estábamos esperando tamén os acordos do goberno a nivel estatal cos sindicatos que se produciron cos funcionarios fai un días. Unha vez que tratemos de revisar todas esas tablas salariais e demais, penso que nas próximas semanas eu podería decir que podemos ter un borrador xa de orzamentos co que poder xa ir tramitalo e facer as reunións correspondientes para poder aprobarlo. Os orzamentos son importantes, nos inicios do ano. Aquí en Madrid. Son importantes sempre, sobre todo porque te adaptas á realidade, é dicir, cada ano é distinto, os precios suben, é verdade que o goberno do Estado leva, eu non recordo unha etapa así, pero é verdade que se a lei te di que debes ter orzamentos anuais é por algo, é dicir, adaptas moitísimo, sobre todo o límite de gasto que tes e sobre todo tamén os ingresos cos que contas, e te permite facer eses axustes, esas transferencias, é dicir, sanear moitísimo a túa facenda municipal e non esperar arrastrando mellor unha foto que se quedou fixa fai tempo e que non se asusta á realidade, non? Unha das obras importantes e que vostede acaba de citar é o auditorio e que está previsto que no primeiro trimestre do ano que ven, é dicir, dentro de 3-4 meses este en funcionamento. Xa se ve, digamos, que a obra, como está avanzado, e que supón a importancia que ten isto para Marín. Bueno, pois a verdade é que tratamos en definitiva, de correr o máximo posible, estamos dentro dos prazos, nos hubiera gustado pois poder adiantar, porque o Nadal é unha etapa tamén bonita, pero efectivamente, se fomos capaces de estar tanto tempo sin el, bueno, queda un pouco o último, non? Estamos cun contrato de suministro que mellora sobre todo os temas de produción, de iluminación,
iluminación da escena, do sonido, demais, que están prácticamente ultimando. Estamos tamén con esa parte de urbanización exterior, que se ve perfectamente, porque hubo que retirar un pouco todo o vallado, e se aprecia xa a propia fisionomía do edificio. Polo tanto, queda moi pouco, pois esas cousas de trámites administrativos, de o dar de alta luz en Fenosa, de facer eses trámites que son longos a veces e complexos, e que eu espero que tranquilamente ao longo do mes de xaneiro, incluso febreiro, pois podamos xa contar con unha infraestructura. Que vai a supoñer? Eu penso que para nós vai a supoñer un antes e un despois. En Marín levábamos xa moito tempo que calquera actividade cultural ou social tiña que realizarse na rúa, é dicir, porque non é verdade que o multiusos da Praza de Abastos deu un pouco ese servicio, pero efectivamente con certas incomodidades importantes. Nos vai a permitir ter unha programación cultural estable, poder permitir, sobre todo, organizar e poder concurrir nunha rede de auditorios de Galicia no que pensamos pedir a súa inclusión para que determinados espectáculos poder ser a sede, e polo tanto penso que no sitio onde está, que está en pleno corazón do casco urbano, pois penso que nos vai a dar moitísimo uso. Temos un listado de moitísimos colectivos, asociacións e demais que se ofrecen para poder utilizalo, e porque están expectantes, sobre todo ansiosos de que despois de tanto tempo poder utilizalo. Claro, posiblemente sea porque en Marín estamos falando en torno a 24.000 habitantes, non? Pois efectivamente, eu non quixera decir, pero xa que esperamos tanto para telo, bueno, creo que para nós é unha realidade que durante moitos anos tratamos de conseguir, nunca se dera a oportunidade, pois a verdade é que surdiu dunha concurrencia de factores, pois dun solo cedido pola autoridade portuaria, de concurrir a fondos europeos e conseguir unha parte moi importante do seu financiamento, e a partir de aí conseguir un convenio coa Xunta, unir esforzos. Ao final, isto é unha labor de xestión que se trata de unir esforzos, encontrar a oportunidade, e non foron anos fáciles, non? Arrancamos co proxecto de auditorio no ano 2019, despois no 20 chegou o COVID, despois subiron os prezos, despois quedou unha renuncia, houve que volver a licitalo, houve que poñer máis cartos, en fin, unha historia maravillosa que espero que finalice con final feliz e sobre todo de cara á expectativa dos veciños que levan moitísimo tempo esperando por ela. Esperemos que sí, aí estaremos para a inauguración e para seguir un pouco as actividades que teñen aí. Unha das principais preocupacións que veñen nos últimos anos son a política de viviendas e as vivendas, vale? Entón, cal é a política de vivenda do Concello de Marín para conveniar coa Xunta e que poida haber vivenda pública de uso? Bueno, pois empezo por o final, porque recentemente, fai unhas semanas, pois foi aprobado o que se coñece co nome de PIA, que é un plan de interese autonómico, donde desde o Concello de Marín se lle ofreceu á Xunta de Galicia, a Consellería de Vivenda, a posibilidade dun espacio que está así definido no noso planeamento se poda ofertar para facer vivenda pública. Eso estamos dando pasos nese desenvolvemento, é un solo pendente de desenvolver, pero que vai a permitir que con ese plan de actuación a Xunta de Galicia poda construir de cara a un medio plazo unhas 400 vivendas. Claro, isto para Marín é moi importante, fai moito tempo que non se construye vivenda pública. É verdade que, tamén a nos interesa non só que se mova ou se promova vivenda pública, que tamén, senón tamén dar cauce a determinadas promocións de tipo privado que tamén teñen a posibilidade, pois en solares que son de licencia directa, pois poder ir construindo. Porque penso que hai que construir vivenda pública, vivenda social, pero tamén unha vivenda razonable para que calquer persoa, calquer familia de clase media, calquer persona que se emancipa, calquer persona xoven que pode solicitar un préstamo coa axuda moitas veces da propia familia, pois poda acceder ao mercado e poder comprar ou alquilar efectivamente unha vivenda en condicións. E paralelamente seguimos desde xa fai anos facendo unha política de vivenda a través das oficiñas que temos do ARI, da área de rehabilitación integral do casco antigo de Marín, e tamén que queremos ampliálo, estamos facendo tamén un plan especial da man de patrimonio dese casco antigo, da zona de Lameira e tamén da zona de Canto da Area e de Pedreiras, sobre todo para facilitar tamén determinadas normativas que a veces son moi férreas, permitir sobre todo que nos cascos antigos se podan facer determinadas cousas e que permita facelos máis atractivos. É dicir, moitas veces hai normativas moi férreas, pois en función da altura dos baixos, en función de poder adicionar plantas, en función
de usos tamén que non se permiten, pois permitir que eses cascos antigos onde xa levamos invertido de xeito privado, é dicir, persoas privadas ou comunidades que foron accedendo a esas axudas e puderon facer algúns elementos de rehabilitación e que foron subvencionados, xuntado todo isto coa política que tamén ten a Xunta de dar axudas directas pois a xente xoven, a xente que se emancipa, para poder tamén mercar e recuperar a vida. E recuperar, efectivamente. É unha política que penso que desde todas as administracións temos que tratar de poñer no centro, porque efectivamente comprar unha vivenda hoxe en día se está poñendo moi complicado. E hai moitas ruínas dentro dos cascos. Efectivamente. Por problemas de... moitas veces de permisos, ou de xestión, ou de que podes facer, ou de que non podes facer. Entón, eu penso que con sensatez, nada está dicindo que se fagan barbaridades, pero con certa sensatez, darlle vida a determinadas zonas que, ademais, sempre se dá a circunstancia de que a maioría dos que temos un casco histórico, unha zona, fomos pouco a pouco mellorando o que é a parte urbana, é dicir, as rúas, os entornos, coidándos, entonces agora queda a parte final que é que a xente as habite, viva nelas e poda todavía ter esa vida de non estar abandonada, non? Falaba antes vostede e citaba os fondos FEDER. Estamos falando de unha cifra de en torno aos 6 millóns de euros que consigue o Concello de Marín. Para que? En que os van a utilizar? Bueno, nós concurrimos a unha convocatoria de axudas que iba destinada, nos como Concello de máis de 20.000 habitantes, pois podemos concurrir. Fixemos un proxecto que logo, bueno, pois resultou elexido cunha cofinanciación dun 60% de cara á axuda e un 40% que ten que poñer o Concello. E o fixamos nas barriadas, é dicir, en Marín temos no entorno do propio casco urbano unha serie de barriadas que pretendemos, xunto coas súas rúas que teñen ao redor, pois poñelas en valor. Entón, falamos da barriada da Cañota, falamos da barriada de San Pedro, preferentemente falamos da barriada Virxe do Carmen e falamos tamén do contorno de Lameira, a Finca de Briz e tamén ese entorno que une a parte do mercado, que é unha parte tamén moi importante. E con todo eso, pois, presentamos actuacións de humanizacións, de zonas verdes, de corredores, de mellorar un pouco a conectividade, de poder vivilas de outro xeito, é dicir, darlles un cambio total e que se note efectivamente a aplicación deses fondos a barriadas e entornos que socialmente están máis deteriorados, son barriadas que se fixeron nos anos 50, nos anos durante moitos anos e que agora necesitan unha actuación que conleva moitas veces pois cambio de servicios, melloras medioambientales, eficiencia enerxética, é dicir, unha actuación integral pensada efectivamente en que estos barrios que ahora mismo están máis degradados pois teñen a súa conexión co propio casco urbano e a trama urbana se estenda con esa calidade que temos nas rúas máis céntricas tamén de cara a esas barriadas. A previsión e os plazos? Os prazos preparados, listos, xa, é dicir, en canto teñamos aprobado o orzamento municipal, pois aí levaremos a posibilidade de como cofinanciar ese 40%, que xa adiantaba antes, que prácticamente será cun préstamo para poder cofinancialas, e polo tanto ir xa executando. É verdade que os fondos europeos son fondos exixentes, que te marcan unha senda financiera que tes que ir cumprindo, e polo tanto de cara ao próximo ano, pois xa estarán establecidas ao principio de ano as actuacións que sabemos que temos que ir executando ano a ano, así como os encargos dos proxectos para ir executando ao longo dos 4 anos seguintes. É unha actuación ambiciosa, require de moito esforzo preparatorio, de moita xestión, de ter preparados os proxectos, de licitar con ritmo, e temos tamén pois a experiencia ou a mínima experiencia de ter xestionado un fondo parecido donde efectivamente nos saiu moi ben, incluso agora ao final de todo tamén hai que vender a veces ese éxito dos que traballan en determinadas áreas, pois fomos capaces de que nos cofinanciaran un altísimo porcentaxe de axudas pois por ir efectivamente chegando a bo ritmo, non? Entonces, isto penso que para concellos como o noso é a única salida e a única posibilidad de poder facer inversións de gran calado e nos efectivamente, convocatoria que sale, convocatoria que nos presentamos e que, neste caso, que fomos capaces de conquerila. Recibe axuda. E a xestión do contrato da basura dos residuos sólidos urbanos
Me gustaría que, entre outras cosas, creo que xa antes o dixo, pero sí que me gustaría que matizara, vai a supoñer unha subida de impostos para os veciños? Bueno, eu no tema da tasa da basura sí que me gustaría pararme porque, bueno, Claro. pois está sendo unha tasa polémica, unha tasa complexa tamén de aplicar. É verdade que hai unha normativa a nivel estatal que sí que te di que tes que repercutir sobre o veciño o custo do servizo. É verdade que iso con carácter xeral na maioría das tasas, pero na tasa da basura todavía se volve máis antipática e máis complexa, é dicir, porque quen contamina paga e, polo tanto, en función da basura que ti produzas, así se te debería cobrar. Claro, eso para os concellos é absolutamente imposible de medir. Imposible de medir. Por lo tanto, o que se está adoptando son pues, actuaciones que efectivamente en moitos casos, independentemente desta lei, é verdade que xa a tasa non cubre o propio custo do servicio que te di a norma xeral, pero isto nos pasa na maioría dos servizos que prestamos os concellos. Eu falo de Marín, nos de cara ao ano que ven non vamos a subir a tasa de basura, se está facendo un estudo desde o punto de vista provincial, desde a propia Deputación de Pontevedra, sobre todo para analizar moi ben, porque claro, tamén está vendo paralelamente xente que está organizándose en recurrir tamén esa tasa. Por lo tanto, nos, ante esa inseguridade, por así decir, xurídica, optamos por manter o servicio, a tasa que temos, e efectivamente, a medida que se vayan dando pasos, pois veremos un pouco o que pasamos. Nos temos unha tasa de 88 euros o ano, é unha tasa trimestral e, por lo tanto, non cubre neste momento o custo do propio servizo de liso porque o acabamos de licitar e o acabamos de licitar por máis custo, pero é verdade que con esa indefinición que hai agora nos preferimos frenar, parar, ver como se atisba o horizonte e despois tomar decisións. E nas obras rematadas estaría que falaba vostede antes que ademais é unha das arterias principais de acceso a Marín, non? Que é a carretera nacional, a conocida como Avenida de Ourense, pero que dá acceso a Marín, que é unha carretera nacional que vostedes ademais piden a transferencia para o Concello, non? Pola importancia que ten como arteria de tráfico, non? A ver, normalmente a maioría das administracións, sobre todo cando son superiores a ti, unha vez que invirten te adecuan un pouco a rúa, un pouco ás necesidades, che a dan totalmente. Pero, bueno, independentemente de eso, é lóxico, é normal, é unha vía totalmente urbana, é integrada no casco urbano, é de entrada a Marín, pero, bueno, fixemos as beirarúas máis anchas, como 1.100.000 euros que se invertiu, está prácticamente terminada, fixemos unha rotonda que creemos que está funcionando moito mellor para a regulación do tráfico do que pensábamos e do medo que tiñamos cando a veíamos nos planos, axiliza, eu penso que a retención prácticamente non existe, non digo que a mellor en épocas moi puntuais ou en horas moi punta, pero é verdade que está funcionando moi ben e polo tanto a obra está totalmente terminada e lle dá un aspecto, bueno, pois de cidade, unha obra a altura da contorna e a nosa entrada e efectivamente quedamos razonablemente satisfeitos coa súa execución porque penso ademais que conecta moitísimo a parte da beira rúa pegada a todas as casas se ancheou eses itinerarios para a xente maior, sobre todo de ir caminando, pois se volveron moitísimo máis accesibles e máis fáciles e máis, sobre todo, parece que hai menos distancia da que había antes entre esa zona e o propio centro de Marín. Como van as obras no pabellón da Cañota? No do Sequelo. Sequelo. No, da Cañotas terminamos, pero... Cañota terminados e Sequelo en fase. Cañota terminados e Sequelo en obras. As obras nos pabellóns as temos que ir facendo así lentamente, porque senón a actividade deportiva non a podemos frenar. Entonces, moitas veces, cando un pabellón está en obras, hai que sudar para poder toda a actividade ao longo da fin de semana. Pero tiña vostede razón, o pabellón da Cañota foron concluídas as obras, esa está sendo utilizado, e o pabellón do Sequelo, teñen algún retraso as mesmas, porque coincidiu na mesmo lugar coa instalación dun ascensor no propio colexio do Sequelo, que retrasou un pouco o inicio das obras, pero, ahora xa
xa están iniciadas na súa totalidade, un cambio total do edificio, sobre todo para facelo moito máis eficiente, pois se lle fai toda envolvente, prácticamente toda a fachada e toda a superficie, e polo tanto penso que vai ser tamén, o vai a facer moitísimo máis cómodo e demais. Nós temos un uso altísimo de todos os pabellóns, porque a actividade deportiva é intensa, e eu penso que dentro duns meses, bueno, pois estemos para estrenalo. E o Lago Castiñeiras, que inclusión e natureza, pero é un dos escaparates dos centros que ademais está previsto, hai un proxecto en marcha para que se constituya ali o botánico do lago, non? É un reclamo fabuloso e un esparcimento impresionante. A zona, o lago de Castiñeiras... E logo con esa parte de inclusión que ten. Efectivamente, a Castiñeiras é unha zona que é verdade que é propiedade das comunidades de montes, concurren ali 4 comunidades de montes, 2 de Marín e 2 de Vilaboa. Efectivamente, nos levamos, a través dun plan de sostenibilidade turística, actuamos nun eixo concreto con varias actuacións. Unha que xa está realizada, que é a recuperación de toda esta contorna, facendo a chegada ao lago moito máis visible, tratando de facer unha zona de aparcamento, tamén un pequeno mini zona, espacio público, mini auditorio para facer algunha actuación ali. E logo está dúas actuacións que vamos a tratar de impulsar agora no primeiro semestre de ano, porque están prácticamente xa para iniciar a súa licitación. Unhas rutas de BTT nesa contorna que foron estudiadas e analizadas para tratar de engadir un pouco de ocio a esta estancia, e tamén unha restauración tamén dunha zona verde da man da Comunidade de Montes de Santomé, que tamén estamos pendentes dunha autorización para poñela unha regeneración verde tamén moi interesante. E logo está o que vostede acaba de decir, o proxecto do botánico. Ese proxecto é precioso, é un proxecto social da man de Juan 23, donde xente con discapacidade intelectual está levando a cabo unha reforma total da man da Comunidade de Montes de San Xulián, que é a que lle cedeu os espacios, está facendo ali algo digno de admiración, non só porque lle dá traballo a todos estes nenos e nenas e xente xoven que xa desenvolve a súa vida laboral ali, sino polo contacto e polo mimo con o que tratan todas as cousas. Eu quero decir que un proxecto do que me sinto moi orgullosa, e ainda que non me toca en concreto porque estamos falando do Concello de Marín, sí teño que decir que desde a Diputación de Pontevedra é un proxecto que se vai impulsar de xeito moi potente de cara ao ano que ven, pois con unha subvención destinada precisamente a eso. Se lles queren cargar a eles que efectivamente fagan ese mantemento dun parque que é de todos, é dicir, nos estamos acostumados a ir ao lago de Castiñeiras, que é un espazo aberto, non está pechado, pero que efectivamente eso hai que manter, e da man deles creemos que podemos tratar de facer todas as labouras de mantemento e conservación, que ademais eles, a través da xente que teñen na asociación, pois son capaces de levar adiante, penso que dun xeito extraordinario. Nos vimos traballando con Juan 23 desde os concellos en temas de desbroces, de parques e jardíns e demais, e teño que decir que fan un trabajo excepcional. Por lo tanto, eu teño moita ilusión nese proxecto porque creo que para esa contorna é fundamental. Empezamos a andar mal de tempo, pero falenos da dársena portuaria. Telegráfica. Veña. Estamos en obras de cara ao verán. Prácticamente estará finalizado, estamos na contorna desa dársena, pois facendo dun espacio moito máis integrado, co paseo Alcalde Blanco e coa esplanada tamén do propio auditorio. Eu penso que as obras van razonablemente ben, estes días con tanta chuvia, verdade, que é dificilísimo para a obra civil ver ningún avance, pero é verdade que é unha obra que eu penso que empezaremos a disfrutar de cara a primavera e verán do ano que ven. Asfaltado de camiños, que agora máis é cando máis falta fan porque ven o inverno. Asfaltamos un paquete de camiños, eran 8 en distintas parroquias, estamos tamén facendo algunha actuación en Pastoriza, estamos terminando a urbanización en Pedreiras, é dicir, temos tamén programado de cara ao ano que ven tamén unha serie de actuacións que tanto de saneamento como de zonas en sendas que tamén poñeremos en marcha. Bueno, eu penso que vai ser un ano 2026 tamén moi inversor. E este venres, o día 5, ás 6:30 da tarde, na Alameda, batucada e chocolatada e encendido de a Navidad. Chega a Navidad a Marín este viernes? Coma, se non chove. A previsión é regular, por non decir mala,
Pero, bueno, a intención é tratar de facer ese encendido de alumado delante da Praza de España, onde o facemos sempre ali na Alameda. E se non pode ser, pois teremos un plan B. Eu penso que o faremos no hall do propio Concello e iremos dando novedades ao longo dos días, porque a verdade é que como o tempo cambia, se se abre un claro, pois... Onde se pode informar a xente e os veciños que queiran participar? Na página web do Concello, non? Pois na página, sí, nas redes sociais, tanto no Facebook como no Instagram, como no propio WhatsApp, que tamén temos o propio WhatsApp, iremos dicindo, porque aquí día a día celebramos fai pouco o Samaín. Non choveu en toda a semana e a partir das 6 da tarde empezou a chover e non parou, pero aún así o celebramos. Viño moitísima xente, o sea que se chove, que chova. Bueno, encendido de luces é a Navidad, pero a Navidad é importantísima, non? Están as asociacións de comerciantes, me gustaría que fixeran un pouco de polo menos unha pinceladiña da importancia que ten unha festividade tan importante e tan, digamos que de nenos e de maiores, non? Para nós, para esta cultura europea, o Nadal e o que a influencia e a repercusión que ten para todo o comercio local. Bueno, se hai tres patas fundamentais no Nadal, que son para mí unhas festas estupendas, duran moitos días, dirixida aos nenos e nenas, sí, pero tamén a xente maior que aproveita pois estas excusas familiares tamén para regalar, para agasallar, para ter ese pequeno detalle, e a xente xa da nosa idade pois para sair, para cenar, para utilizar a hostelería. Efectivamente, o comercio local pois é unha das súas mellores etapas, dos seus mellores días, e penso que podemos ofrecer desde Marín un amplio abano de posibilidades, pero tamén a hostelería. A pouco que non chova ou incluso nos interiores, pois os amigos se van a reunir, as cenas casi non hai sitio para reservarnos nas fins de semana, e sobre todo, se fai bo tempo, pois teremos o carrusel para os nenos, o tren que percorrerá as rúas, faremos efectivamente a despedida do día 31 tamén na rúa. O gallá non chova, e non o digo por nada, sino porque, inda que faga frío, estar na rúa e tratar dese trasiego, desas terrazas para a hostelería e demás, pois tamén é moi importante. A chuvia é un inconveniente importante. Señora Ramallo, acabamos, pero ten un minuto para dicir o que vostede queira. Nada, eu aproveitando as datas, o que me gustaría decir é desexarvos a todos, estamos en decembro, a mí me gusta felicitar o Nadal en decembro xa, nin moito antes tampouco, pero si en decembro, que teñades unha boa festa, unhas boas festas, que as disfrutedes todo o mundo, que haya saúde para todos, pero sobre todo que haya moitísimos éxitos, eu que me reivindico como municipalista, pois para os concellos, que teñamos todos moitos éxitos do cara ao ano 2026. Pois que se cumplan os seus desexos, que tamén son nosos, e que para toda a audiencia, que sean un bon Nadal para todos. Moitísimas gracias, hasta unha vindeira ocasión. Feliz Nadal, boa Navidad. Moitas gracias. Nos vamos a policía de mandos copatrocinadores, volvemos, recibimos a José Antonio Pérez, presidente da Federación Galega de Confrarías de Pescadores. Non o perdan, analizamos toda a situación do sector do mar hasta ahora mismo.